Señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Presidente do Parlamento, amigos e amigas, permítame que exprese a través deste breve mensaxe dúas ideas que me gustaría compartir con vostedes. A primeira, para manifestar a miña gratitude ao presidente da Xunta de Galicia e do Parlamento de Galicia por lembrarse de min nunha data tan sinalada na vida política de Galicia. A segunda, para reiterar no atardecer da miña vida que o camiño percorrido pagou a pena. Síntome un lexítimo orgullo cando contemplo o noso momento político e vexo o traballo honesto e cabal de Alberto Núñez Feijóo á fronte do goberno galego. A miña valoración non ten que ver só cunha cuestión partidista, senón que vexo nel a culminación do soño autonómico que se iniciou hai agora 35 anos. Foi un traballo colectivo que desempeñaron todos os presidentes autonómicos de Galicia, os seus gobernos e os homes e mulleres que traballaron desde o Parlamento galego merecen a nosa gratitude. Son moitos os recordos que acoden á miña mente daquel amencer da autonomía galega. Tiñamos diante de nós moitos desafíos. O primeiro, consolidar a democracia e as liberdades da nosa terra a través dun instrumento novo que nacía da man da Constitución Española de 1978 e do Estatuto de Autonomía recén aprobado. Foi a nosa particular transición e non podíamos equivocarnos nin restar grandeza ao proxecto dunha España das autonomías que mellorase a xestión dos recursos públicos e a vida dos galegos a través do autogoberno, do que falaran Alfredo Brañas, Castelao, Ramón Piñeiro, entre outros. Creía entón, e sigo creendo hoxe, neste proxecto de unidade na diversidade, que respetando a personalidade diferenciada das distintas comunidades autónomas, nos fixera camiñar xuntos para construir unha España de progreso e de paz. Vostedes xulgarán o traballo realizado naquela etapa. Eu só podo dicir que compensamos a escasez de recursos con ilusión e intelixencia, tentando sempre que Galicia e as súas institucións fosen sinónimos de dignidade, honestidade e convivencia. Permítame que comparta un último pensamento con vostedes antes de rematar. Nada, absolutamente nada do que acadamos nestes anos sería posible sen o pobo galego, sen os homes e mulleres de Galicia, sen a súa constancia, o seu traballo, o seu sentidiño. Eles son os autores desta Galicia cordial, un anaco de ceo na terra que Deus e o apóstolo Santiago quixeron que fora meta dun camiño de estrelas que nos fixo berce de Europa e cidadáns do mundo. Moitas grazas a todos.